eran as festas abertas na calle, no campo, onde fora. Vale, vale. E despois, si por exemplo, que agora hai moita moda de hai asociacións que fan a comida, que fan un cocido, que fan, bueno, e en Cor estiveron estes anos que están, bueno, pois facían un cocido, poñían unha carpa, traían música, e traían as regueifeiras se querían, non? Eu tiña unha tía que eu levaba a mi idea de cantar tamén, a mamá tamén, que era a irmã da miña nai. Pero tiña que cantar ela sola. Claro, porque... Non a podía seguir ningún. Dillo, tía Alvira, por Dios, bendito, porque a veces... Ha de olvidar a Coruña, ha de olvidar a Coruñesa, onde está a catedral, antiguamente era de Besa. Pero, empezar, ñaña va, tía Alvira, para onde vai? Que presa ten? Vovó, dicíamos, vovó. Tocaba bandeira, depois tiña que ir ela sola, ao ritmo dela, sola. Claro. Sí, que hai xente que non. A verdade, viva a Pontella veo, así é sentiso, vivo... Tía Alvira, dille jasallo, Dios mío, dille xeito. Vovó. Vovó. Bueno, pois daquela, veña, así, cousas así. Adormece, neno, que ven o cocón que te quer roubar. Eu non deixo non, eu non deixo non, eu non deixo non. Adormece, neno, que ven o cocón. Esta é la que se ve. Sí que me soa esa. Sí, coñece a música. Cuidado que esta é unha artista, Bueno, hombre, estaba eu falando de ti. Mestra da memoria. Sí, bueno. Esta sí que é unha crack aquí, unha artista. Xa lle mandei un mensaje ás tres xugueiras. Xa lle di picos abrazos da túa parte. Vale, Lupe. Cumplín a mí o meu cometido. Eres moi grande. Dixe que é grande, dixe que é grande, que xa lle facemos un monumento. Había. Hello. Pois este é a regueifeira. Esta é. Pois un día... Que falaches antes dela, Lupe? Claro, Sí, un día tiña que vir tamén. Cantarnos aquí algo. Ela canta carábolas, canta concho, porque é o dela. Claro. A ver, foron os bisavó. Bisavó. Creo que era o bisavó. Era regueifeiro. Ai, claro, que a min falaron en Coristanco tamén esta rapaza. Porque era de Coristanco, este era de Coristanco. Que me dixeron, e cando eras ti nova ou pequena, facíanse tamén así en festas, como polo Entroido ou así, ou facíanse... Eu acordo facelas polo Entroido, durante o ano non sei. Vale, porque a min son as historias que me contaron tamén nas bodas, que se facían nas bodas. Ai, sí, tamén. Sí, pode ser. Sí, pode ser, pero eu... Non te acordas disso. A ver, eu sei que falaban da regueifa que dicían, a regueifa está na mesa e no medio ten un bolo para levar a regueifa, viemos de Porto Moro, algo así. Algo así. Antes de marchar daqui, a deixalas polar, esas cousas así. E había aí un señoriño máis que era regueifeiro tamén. Sí. Pero claro, esos falleceron bueno, mas ten habido o xogo das vacas moi bonito, malo xogo do Joao. A ver, era o que vía, porque agora a xente divirte-se de outra maneira, non ten nada que ver a vida de agora coa de antes. Porque agora Que cambio? entre maquinitas. Porque antes onde tiña as máquinas, eu acordo de poñer a luz na miña aldea, nin luz había. Claro. Así que, onde vai eso? Bueno, eu tamén teño anos, claro. É todo axuda. Pero, bueno, polos carnavales xuntabaste, facían o xogo do galo, facían o xogo das vacas, pero ese hora aboliuse. O do galo contaronme que eu non sabía, contaron o outro día en Coristanco tamén. Ah, Pero sí? ese non o coñecía, non. Pois sí. Porque antes
Xuntábase máis a xente, non? Eu creo. E había máis xente nas casas que hai agora. Eso que falábamos un pouco outro día. E que máis había? Moita necesidade. Xuntábaste, por exemplo, meu pai foi da aldea de Loroxo, da parroquia de Cerqueda. Pois nós íbamos para a casa dos meus avós, non? Para Loroxo, porque iba a ver o xogo das vacas. Se eu había aquí en Sillae, íbamos para aí para Sillae. Se nos deixaban ainda. Que non era... Agora, os rapazes de agora non lle din nada aos seus pais. Papá ou mamá, deixas-me ir ao baile, a Malpica. Os rapazes agora xa non lle din nada, arrancan, marchan e veñen cando veñen. E ojalá veñan inteiros, tan siquiera. Sí, porque ás veces... Pero antes a vida de antes non tiña nada que ver. Bueno. Sí, porque a relación cos pais tamén era outra. Os pais, non sei, viñen de outras generacións, a vida era moi complicada, cartiños tampouco había, e agora tamén temos que nos ten. Na nosa casa nos hai, desde logo. Porque tamén tivemos a vida bastante complicada, pero bueno, nadie nos ten culpa. Moi complicado. As antes, entón, só as cantaban os homes? Sí, a regueifa cantaban os homes. Que é unha cousa de agora, que empezan a cantar. Agora empezou este lupe. Ela a que empezou Todo así, agora E ti como ves que canten as mulleres? Ai, ben, é logo porque han mandado os homes solos. Ai, non toco nada. Ai, non. A ver, e agora, cando se xuntaron agora en Carballo xa había nenas, 5 ou 6 nenas xa. Sí. Estaba moi bonito, estaban as nenas aquelas. O sea, que para... Había unha pocorrichiña. E daba, porque, claro, mire, senón chamoría a atención a todo o mundo por ser tan pequeniña, e xa saber ir. Claro. Antes que falábamos de cando se cantaba, antes que falábamos das fiadas e todo eso, había nalgúns traballos máis que se fixeran cantando? Ai, eu se Dios quere, se era quitar a auga do pozo, cantaba. Se era ir arrancar a palha ao palleiro, cantaba. Se era ir buscar os mollos á cabana, cantaba. Se era ir buscar e carregar o carro do toxo, cantaba. Eu cantaba sempre. Se era chamar as vacas ou arar ou bradar ou sachar o millo ou a sachadora ou como fora, eu andava sempre cantando. Sempre cantando. Facías os traballos cantando en general. Porque non había de cantar, se a mí me levaba a ideia de cantar. Papá, en paz estea, ele arrancar un pé de millo, se lle arrancabas un pé de millo sin el querer, ou sea, sin... Madre de Dios, por un pé de millo, Dios mío. Tira pola vaca para aquí que me pisa o millo, non sei que non sei canto. Tiña por veñoste para aquí, chame. E así, sacho eu coa sachadora. E veo, se chama coa sachadora, e a vaca se rompeu o pé de millo, era igual. E digo, ves como eu... Chame ben, chame, se Dios quer, porque eu non digo nada. Se rompe o pé de millo, por un pé de millo, me cago en xa. E se miña nai iba desbastade, chamábase... Bueno, ir arrancar os pés de millos, que... Ai... Ele moito sofría, porque lle parecía que lle quitaba o millo demais, que lle arrancaba o millo demais. A mamá desbastaba o millo moi ben, rerearon o millo, non? Porque cando medre, o millo nace moi xunto, e ti teno que a ver, tens que deixar así, pouco máis ou menos. A papá, cando vivía salir a miña nai que mandaba o millo para fora, daquele que arrincou, buf, que mal, pasaba moi mal. Pero hai que facelo así. Sí, porque é mellor. Tamén, dendes que o meu home parou de traballar, que era albañil. E despois, claro, temos algún montiño, que non vería máis estar sin ele. E íbamos cortar ao monte. E eu iba facendo, como se di, buscando nos piniños, para que nos cortara. E dille, aquí hai un piniño, puñelle un caragolliño, para que ele non cortara coa máquina. Pero iba a cortar por ali, viña baindo na volta, ras, xa cortei, non te busco máis, busco os ti. Porque cortas-nos todos igual.
Pero mira, agora que dixo de albañil, eu lín ante aquí hai algo de cemento. Ti que fixeches? De que traballaches? Eu fui labradora máis albañila. Viches? Si, así estou, ben preparada. De novo vai a obra descargar cemento. Me cago no cemento que Aquí está todo. Os camións de cemento, os sacos de 50 kilos, mandaba carajo. Agora son de 20. Pero antes, chao, antes eran de 50. Isto con que anos? Casada, xa, pero eu casei moi apuradamente, parecía-me que se acababa todo. Por si acaso, non? Por si acaso. Con 20 e pico de anos, traballar. Sabes como levaba a mi idea? Encofrar. Encofrar as placas, veía cada martalazo nas unhas, vía as estrellas. Pero, e como empezaches a facelo? Empecé a facelo porque iba co home, porque sería para que acabara nesa obra para ir primeiro para outra, que sei eu. Por mí non cobraba unha peseta, pero eu iba a traballar igual. E a ele gustaballe que foras con ele? Hombre, pois se non lle gustara, non, a parte de darme sermóns, Claro, pero bueno, eso pois podía sería ser. por eso tamén para ter a quen, non sabes, a quen botar as culpas das cousas e cousas así. Claro. E eu iba che para as obras e me cago nas lunas. Xa foi el quen che dixo quen che dicía de ir. De que? Ti ibas con el a axudalo? Sí. E foi, o sea, partiu del a idea de que foras? Hombre, claro, non, pois, claro, mellor na casa. Sí. Decía, ven comigo que se me botas unha Pero mano. eso non era moi normal, porque ainda Non día de era- hoxe non se ve nunha Non muller era nadie. e non vos dicían nada. A nadie lle parecía raro, non. É que lle había de parecer, eu iba a traballar con el a punto. Claro. Me cago na luna. Eu era moi propenso aos sabañóns de inverno. Ai, lá virgen, por aquí polas orellas. Que é má rodilla por aquí abaixo. Sí. Cago nos pecados. Pero bueno, era a vida así. E eu facela máis na hormigonera fai na calquera. Eu traballar agora de albañil traballa calquera. Eu ser labrador agora é calquera. Calquera é labrador. Bueno, Porque hai os medios, non? Sí, e hai que facer, pero hai que facelo ben. Calquera pode ben, facelo. señor mío, pero sentaste nunha maquinaria na casa e vas Eso sí. recoño, que traballo lle costa. Se é o para sacar a erva, teño o que corta. Se é para ir a buscar, teño o cargador. Se é Para facer o cemento, igual. para fazer o cemento, ven xa a hormigonar, a bombeache por aí, na máis que está no brivador, para ir brivando para que se meta nas vigas. Na máis. E nas obras cantabas? Se tuvera tempo. Non tiñas tempo nin a cantar, non? Se tuvera tempo, sí. Eu levaba a mi idea a cantar, eu cantaba, pero non tiña por que ser, a ver, eu cantaba. Se ibas a follar o millo, cando se picotabas o millo nas leiras. Ai, Jesús. E a manía que tiña a xente de antes de traer o millo para a casa. Emborcaban o carro coa pana para arriba e despois había que poñelo dereito. Non sei. Eu moitas veces le dicía a papá sempre me dicía: "Bueno, miña filla, bueno, ti non has de traballar tanto como a min porque és moito máis rista que a min." E o papá, polo amor de Dios, e o pán cortaba o millo na leira e picotaba na leira, traía a espiga para a casa só no ollo. Ai, mi madre. Pero non se facía. Despois sí, despois xa picotabas na leira e traías para a casa e a espiga. Que carajo. E despois tiñas que atar esa palla, despois traela para a casa, despois fazer a cabana. Era moito rollo. Moito traballo. Traballar seguido. Como digo eu, fame e frío e traballo. E non había outra cousa. Tiñas que ir sí ou sí. Por eso cantabas, non? Eu non sei se cantaba por isto, cantaba por outra cousa. E ibas aos cepas ao monte. Cando cortan os pinos, queda a cepa. E despois esa cepa, así que pasa un tempo, así que está boa de rachar, de fender con un machado, escárbala toda na volta, e despois féndela, e trae fechiñas, e tens que ir co corte dela para a casa.
Pois chegaba a casa a miña avó. Ai, Teresiña, hai que poñer aquelas cipiñas dereitas, porque ven a mire unha que teña brea, járdala para día da Candelaria. E eu, bueno, porque antes chamámoslle madriñas, e como cocías na casa, cada 15 días, pois, botaba as rachas no forno para que, porque coa calor, Cocíades pan. pois secaban, ardían mellor. E se encontrabas unha que tiña brea, bueno, recínades, se saben a Dios. Sí, unha rachiña así, feitiñas. Era, vida de antes, tan ben ordura. Eu se fora moza agora, ai madre. Eso di a miña avoa tamén. Ai madre, porque agora non avergonza cousa ninguna. Non. Agora todo está ben. É a juventud, máis ainda. Pero antes, se por exemplo ibas á misa e viñas sacando un rapaz pouco máis ou menos da tua edad, eso xa era unha cousa fora do normal, xa non podía ser. Si ibas, eu que sei. E mira, e falando diso, cantábanse cancións para cando a unha persona lle gustaba a outra ou non? Había oportunidade. A ver, pero eso tiña las que armario. A ver, non había... Ou había algunha que se cantara así... Bueno, había unhas chadelas, por exemplo, o meu home, vos sabedes onde está Ponte Ceso? Sí. Pois, indo daqui hacia Ponte Ceso, pasando Cores, Mens, pasando eso, hai unha aldea que se chama Nemeño. Sí. Bueno, pois, o meu marido foi de Nemeño. E había un cantar antes, pero non gallego, un cantar. Sí. É dicir, caminitos de Toledo van murmurando por todo el pueblo, que yo tengo un novio, habla con todas, no me hace caso. Nunca os sentiches eso? Non. Bueno, e en vez de dicir así, dicir, caminitos de Nemeño van murmurando por todo el pueblo, que yo tengo un novio, habla con todas, no me hace caso. Pero yo de eso me río, porque ayer mismo dijo en secreto que el día en que nos casemos celebraremos boda y bautismo. Bueno, eu dicíache así, cousas así, ou outro cantar que hai que ainda cantan moitas orquestas agora nas festas de agora, mira os anos que hai. Sí. Como é... Ai, la luna. Non te podes acordar de tanto. A ver, coño. A relevida que me ven á mente o que non quero dicir, carajo. A relapucha. Pois agora non me sale. Pois xa sairá. A recoño. Ai, a veces pasa, E canto malo pensa... Si, a min pásame moito deso tamén. Sí. Bah, E carajo. despois, cando esteas ti xoa chegando a casa... Sí, sí. Pero, bueno, carajo, eu cantaba tamén os cantares, dos que non son gallegos, eu cantaba cantares na vida. Os que aprendí. Esos aprendinos tamén de aprendinos por aí, a radio, aprendinos por aí. escoitar, non? Cando Sí. se xuntaba a xente ou... Máis van os aprendí a radio. A radio? Sí, porque antes a radio era moi bonita e agora... É moita música. O meu home non sabe da radio, e opa, esa condenada de vida, vamos a ver, me cago en tal, ti tanta pendeireta, tanto que me che leva a idea de cantar a tanto tal, non se gusta a radio. E a mí gustaba a radio de antes, pero non a de agora. Porque antes tiña dedicatorias cando había unha boda, Sí. tiña España para os españoles, tiña a J41 que era, debía de ser a da Coruña, non sei,
Eso de España para os españoles, de que iba ese programa? Pois iba de que lle dedicaban chille cancións á xente máis tiña Radio Andorra. Xente pedía, no? Sí, Decía que era... como nas bodas. Por exemplo, as bodas eran máis ben os jueves. Non sei por qué. Bueno. Había aquí un señor en Malpica que cando daba así o reportaje na radio dicía en tal sitio o corresponsal fulanito de tal, en tal sitio nos ayuntamientos, bueno, que dicía, e en Malpica don Eliseu Villar Puñal, e non me acordo hoxe, e en Malpica don Eliseu Villar Puñal, ibas xunto dele, e dicía, mira, para tal día, quero estes dedicatorios para quen sei, e dicíano, bueno, para fulanito de tal, de su boda, tal, dedícalle Teresa dos Cucos, por exemplo, dedícalle, pois, un cantar, calquera cousa. E puñan a cantar, e eu, canto teño sofrido, Por que? porque tiña que marchar, tiña que marchar, tiña que ir para Elba, para... Claro. E non podía moito, clamei por unha radio de pilas, señor mío, non foi posible. Porque non podía levar a radio a casa. Sí, Eu quería a radio, pero a radio non había, eu non tiña radio. Ai, la luna. Pois mira, pois eu creo que agora sí que hai algún programa deses aínda, pero moi poucos, Pois a mí gustaba moito, contaban contos, que eu aprendi contos da radio, aprendi na radio. Tamén un cantar que eu aprendi na radio, porque decía, locutora, tú que diriges los mensajes desde Radio Nacional, locutora, a todos los emigrantes que nuestra patria no está, locutora, de España siempre me acuerdo, locutora, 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 María Matilde Almendro. Eu se aprendi a radio. Claro, pero ese debía ser que era un programa para xente que estaba fora. Claro, tamén. Que lle dedicaban as cancións. Claro. Pois deses sí, xa hai moi poucos, debe haber moi poucos. Mira, gustaba a radio, xa te digo, gustaba a radio porque tiña esas cousas todas. Tiña novelas, houve unha novela que me entregueron pola calle da Amargura, pero eu como tiña que ir para a non podía escoitar a novela. Carajo, non nova de lujo. E tiñamos ali unhas leiras cerquiña da casa e íbamos a echar un millo, e a hora da novela, eu para a casa. E despois papá iba ao mar aquí a Malpica, e ao final case estaba escoitando a novela como eu. Porque eu dicíalle, papá, este non sei que, este non sei cuánto, este é un neno que se chama Josécho, este é non sei quen, que este é o abuelo, este é o pai, este é ti, este non sei que, e ele ao final case escoitaba a novela como a miña. Claro, porque iso era entretenido. O sea, que na túa casa, o sea, na casa dos teus pais había unha radio, cando ti eras xa cativo, Ou unha radio, sendo eu unha rapazotiña, moi pouca cousa. Unha radio así blanca, pequeniña. Despois tuvémosla que cambiar porque antes as motoras de Malpica non tiñan telefonía, non tiñan costera. E daquela esa radio tan pequeniña non nos collía a costera. E despois cambiámos a radio porque así sabíamos se papá viña para casa ou non. Co conto da costera, porque chamaban. No que andaba papá ao mar non era falador, non era parlanchín, pero os outros, había unha motora que se chamaba Jaibote. Nova Jaibote aquí, pois Monte Carlo, outra motora. Que pescaches? Pois non, ou si, por onde estás? Por mar de Veo, por mar de Niñóns, por... Imos largando, pois ir largando. Pero chamaban yo onde iba papá. Porque o teu pai que tiña, el iba nel no seu ou... Ai, non iba con outros, iba nun barco con grande. armador, Nun barco máis grande. Nun barco, iban uns mariñeiros de terra,
Ibanche ao mar nos barcos de Melpique. Claro. Por exemplo, eu teño un barco, son de Melpique ou do outro lado. Fago un barco. Despois teño que ter tripulación, que eu sola non chego. E teu pai iba de tripulación. Claro, Claro. de mariñeiro. Claro. E non sabíamos se viña para a casa ou non, porque íbamos dar a Coruña. E ese, onde andaba o pai, primeiro foi o Piñeiro, despois, non me acordo que outro barco foi, e despois era o Sol María. E chamaban o Sol María. Sol María, aquí, calquera outro barco. A ver, largaches das peixe, anque tuvera a toque. Jamás dicía, é aquí unhas medidiñas. A medida, porque é a medida que traían lá. Porque dicían, trae un queixón de xurel, un queixón. Trae unha medida, pois, eu non sei o que era a medida. Sí, pero eles sabían. Eles sabían. Xa... É aquí unhas medidiñas. Unhas medidiñas. E, bueno, vou ir vender á Coruña, que leva máis precio que en Malpique. Llevala a miña nai, eu máis tipágra, veña... E como iban? Como iba a Coruña? Iban a motor, Ai, claro, iban polo mar. Iban a vender. É que eu son de interior, entonces, estas cousas, a mí... Ibanche marchando para a ver, se estaban ao mellor máis cerca da Coruña que de Malpique. Sí. Pois, iban vender a Coruña. Claro, porque polo mar, ademais... Ademais, botaban tempos cadre 3 ou 4 días aló. Claro. Entonces, claro, era que había unha miña nai, tiñamos que ir para a África. Tiñades que chollar máis. Íbamos igual, non? Pero, quer dicir que se está verde, era un pouquinho máis levadeiro. Home, claro, porque era... Tiñamos que facer o traballo que había que facer. Claro. Nada, era che vida moi floja a vida. E agora diz que traballan, non sei, bueno, traballarán de cabeza, non digo que non. Pero... Ti dis, porque eu sempre teño esta conversación cunha tía miña tamén, de unha irmá do meu pai, que eso, da casa, na miña casa houve vaca sempre, todo iso. E ela tamén de cando fala das cousas de antes e tal, eu teño unhas primas que levaban as vacas a hora, e sempre entre elas, a miña tía di que se traballaba máis antes. Ademais traballaba da vida. E elas din que se traballa... Non há. Traballas, a ver, sí que se traballa. Agora que non ten nada que ver o traballo de antes co de agora. Nin jote. Porque, a ver, cando se sementaba o trigo, que se sementaba, pois, de inverno, que había moito frío, eu metía as mans así aquí debaixo das patas dos bois dos labradores, que nós éramos caseteiros. E tiñamos que ter que nos sucar ao terreno, porque as nosas vacas non podían, chamaban un arabés, un arado de madeira, pero poñían así unhas tábuas, e iso facía un suco, un rego material para fazer o suco, para tapar o trigo. Ai, María Santísima, eu metía as mans aos bois aquí debaixo das patas, vos morría co frío. Mira, e dicías agora que erades caseteiros. Caseteiros porque... Eso que é? Caseteiro é non ser labrador fuerte. Vale, pero era que estabades como... Ai, como se chama? Caseteiro é ser menos... A ver, ter menos labranza, ter menos... Non tes bois. Vale, pero non quere dicir... Non quere dicir que tes ao cargo dun sitio, como ibas dicir ti. Eso, é que non me sale a palabra. Xa, de caseteiro dunha casa, de dar conta dunha casa. Sí, de... Sí. Caseiro, ser caseiro, sí. Non me salía. Sí, pero non. Non é o mismo. Caseteiro é que tiñades menos... Menos Nunca escoitara esa palabra, caseteiro. Pois nós éramos caseteiros porque, claro, labrador pequeniño. Sí. Traballaba na terra. Traballaba na terra, pero non tiña nada que ver cos labradores fuertes, porque os labradores fuertes tiñan bois. E ti tiñas unhas charrascueliñas, unhas bequiñas. Se non tiñas cuchiños pequenos. Pero vaca tiñades alguna, non? Vacas tiñamos dúas. E que pasa? Son os bois os que se usan para traballar a terra.
Na nosa casa traballaban as vacas, pero como na solteira do trigo había que fazer eses sucos tan fondos, eses regos tan fondos, e nas vacas non podían. E daquela, como éramos casi todos familiares, e os outros eran labradores fuertes, pois ocupábamos os nosos terrenos, non sabes? E despois, eu non xa non levaba tanta idea, trullare o trullo para tapar o trigo. Eso non me... Non te gustaba. Non é que non me gustara, é que había que deixalo moi ben, moi finiño, moi achanzadinho. Me gustaba mellor chamar pois. E nós temos tido de papai ir cortar, é o que sei, un mes inteiro ou mellor, e despois xuntaba os carros do lugar e ibanche buscar esa leña, chamábase unha carretada. Unha carretada. Nós íbamos buscar a leña ao Quinto Pino, sabes que se onde? E en frente deses árboles. E todos eses traballos que se facían así, cando se facían eses traballos que se facían entre moita xente, aí cantábase ou non? Non, Nin cando se... E non, porque normalmente os que iban cos animales eran todos homes, non sabes? Eran os homes de ir cos bois. E ti eras unha nena e a noite descargaban os carros, normalmente viñan de noite, e despois facías un oficiño, e os homes comían ali e como te habías de poñer a cantar, e tiñas ganas de dormir. E nas carrotadas tampouco. Nesa carretada non. Pero... Pois mira que curioso isto de que meteras así... Ai, si, metíallas máis Claro, no medio, aí nas patas de dentro dos bois. E deixábanse? Deixaban, fan así unha fondeiriña, ti metías as mans aí, cajen na luna. E non lles tiñas medo, porque... Os bois? Eu, carai. pois eu, non sei se era porque... Pero eu, na miña casa había sempre un boi. Un boi. Un boi solo? Tiñan sí. Pero para as vacas. Era un touro. Sí. Para poñer... Sí, sei. Estaba nun cortello aparte. Sí, home, que tentar. Claro, pois a mí e os meus primos, cando éramos pequenos, sempre nos amenazaban que se nos portábamos mal. Ibas dormir co boi? Eu sempre iba a mirar para él e tiña... Pero nós chamábamos toros. Ai, pois na miña casa ese era o boi. No, sí, xa. E tiña... Sí, que tiña a anilla, sí. Era tan grande, eu iba para ali ao cortello a mirar para a porta, escapaba correndo, e daba un medo que non me decían de... Sí. A mí daba-me medo. Bueno, mulleres, non sei como reaccionan, que... Igual non, o que pasa é que como éramos... Xa, pero quero dicir, os bois das casas... Sí, eran mansiños. A ver, de meus tíos, eu non lle tiña medo, porque normalmente andaba con eles. Sí, como eu coas vacas. Noite a día, a ver, se había que levar as baldas da comida, que antes días as encaldadas aos animales, e levaba as vecias adiante, levaba as vecias sin problema ningún, levaba o mando de erva sin problema ningún, levaba o mando de palla sin problema ningún. Eu non tiña medo dos animales. Pero agora quen fai? Bueno, hombre, xa tampouco se pode, non? A vida non ten nada que ver. Nada. Jesús, traballar antes. Ti prefieres a da hora? Caralho, se fora moza agora. Eso que decías antes, se fora moza agora. Como sería, mi madre? Como sería? A ver, Un castrón. que é eso? Que esa palabra? Hecho ser rebelde porque me levaba ideas antes. Estábamos retraídas así, como non sabes, até diñas claro. E agora que hai liberdade no mundo inteiro. A disfrutar. Mela chispe, e agora que non é vergonza cousa ninguna. Sí. Despois hai cousas para canta, hai cousas. Sí, eso é verdade. E hasta divertir. Mela chispe. Uf! A miña avó tamén di iso. Di, ai, se eu fora rapaza agora, se eu fora nova. Sí. Ela di igual. Porque agora téndolo todo. Sí. A xente de agora téndolo todo, Dios. Ten cartos, pode ir a donde lle pete, ven cando lle parece. Antes tiñas que vir a aquela hora. Pois mira, a xente tende todo, pero deprímese.
máis que antes, eu Bueno, creo. O ti creo que agora non. non sei por qué. Eu tampouco, pero... Ten de comer canto quere, ten de vestir canto lle dá a gana. E antes, miña irmán para este iba a apañar a neviña dos toxos, Sí. porque antes montabas o toxo, e agora non o queres, porque o queres. Sí. Pero antes había que telo, porque, como acabo de dicir, era a vida de mentir, buah. E iba a neviña dos toxos para xuntar esa neviña, para comprar unha chaguitiña ou unha seiña para o día de Corpus, de Malpica, Claro. para vir a Corpus. Eu a neviña non, picaba os dedos máis que viola, non. Pero ela gostaba, si a mar de vir á plaza, ela gostaba de vir á plaza, a mí non. A mí nunca me gustaron as pescas, nunca. A mí Malpica nunca, me tirou, non sei por As qué. pescas? As pescas, as Malpica chaman pescas. A ir á praza? Ir á plaza, pescas e pescos son os de Malpica, ou os de Malpica ou os de outra Puerto de Mar. Ah, chamanlles así a xente. Claro, Ai, non o sabía. bueno, ela nunca lle ten sentido ao mellor por exemplo a min, que ao mellor me andaban a fazer un traballo e non sabía fazer, a dir, vai, és como unha pesca. Nunca escoitei. Non. Non. Bueno, pois daqui de Malpica son pescos. Ah. E serán os dos outros puertos de mar, supoño. Supoño. Serán pescos tamén. Pois igual, sí. Supoño. Igual, sí. Eu sei que a pescaría a mí non. Falaban distinto de nós, e na hora. Sí. Agora non tanto, porque hai moita xente da aldea en Malpica. Claro. Moita. Pero antes, os de Malpica falaban máis, ai non é. Sí. A máis, a miña casa, o meu home, e nós decimos a nosa casa, o noso José, o noso Andrés. Sí, sí. Non sabes, non? Eles Sí, sí. tiñan eso de... Porque a túa aldea cantos kilómetros estaba aquí? A miña aldea andando, cando eu andaba, 15 minutos andando levaba-me a chegar desde a miña casa aquí. Pouquinho. Cando eu andaba. Claro. Ahora pouco máis. Ai, agora non... Como viñeches? No coche. Viñeches no coche. Eu agora nada. Agora non vai nin para Dios nin para demo. Bueno, xa camiñaches tamén. Tamén camiñei o meu. Vai, os camiñei. Ope, tío. Andaba como un avión, non anda agora. Porque... Ele já así. E que che iba a dicir? O primeiro día que falamos, contabas que tiñas 2 fillos, non? Sí. E 4 netos. Sí. Non me equivoco. Que fillos que tes? Fillo ou filla? Unha filla máis un fillo. Ah, tes un decano. Os fillos, ou a filla ou o fillo, e os netos cantan? Nin jote. Ningún? Ningún. Bueno. Ningún. Nada. Porque aquí canta moita xente nova ahora, non? Porque Aquí é máis en todos os lados. sí, a rapaza que icía, non? A rapaza que viu Sí. outro día. Cara. Esa canta, pois eu non Como canta esa rapaza? Esa rapaza ten estudio, esa rapaza é, a ver, está moi aló, moi alta. Entonces, é a nai, me cojo un lume, como canta a súa nai. Sí, ti outro día xa dicías que ela cantaba como un ángel. Bueno, coño, canta moi ben. Además, tamén é nena, non? Sí. Ten moita voz. Sí, chega moito, non? Tamén eu teño tido moita voz, non sei onde chegaba o meu tono de voz. É que barraba. Pero agora non. Carajo, mulher, son 74 anos, é o que queiras que non deterioras se sí ou sí. A ver, ainda teño, pero non, como antes, bueno. Íbamos ás excursións e me xa me poñen aí diante, levaban un cojín deses dos sofás, Sí. e sentaban aí na escaleira, arrimada coa espada, porque sempre me doi a espada, e arrimada aí, e aire de mico, palo a palo, todo o camiño cantando. E non enrouquecía a luna, agora sí que enrouquezou ao mellor, pero non é, será por outras cousas, pero non enrouquecín por cantar. No, daquela Agora sí. nunca se che quedou a voz así, No, despois nunca. de, o mellor de algún
dan unha foliada ou algo de E sei unhas cuerdas vocais potente. potentes. Sabes o que me ten pasado un día? Non cerqueda que fan unha xuntada todos os anos, ven muchísima xente. Tanto me dixeron, e tanto me... Veu que peón, e grava de aquí, e grava de ali, e di e canta este Teresa, e di e canta aquela outra Teresiña, e non sei que... E tanto me dixeron que o papá non fui capaz de cantar. Non me veu unha só cantar a la mente, chica. Porque marearon-te moito. Quedei como unha pasparote. Digo, que paga aquí? Canta Teresa, canto, que eso non... Pero quedei en blanco total. Bueno, que iso pasa. Señor, pero... Pode pasar. A mí non me pasou. Xa, pero... O mellor é o que distí, se te marearon moito... E tanto me dixeron, canta de aquí, canta de ali, canta de lá, canta de guafo. Moita presión. Claro. E fun para arriba para o palco e díjote, xiño, aí está moito vos. E dixo yo, ai, baixo para baixo, que eu non canto, que non sei cantar, non sei. Non me veo O cantar sea, que non te acordaba. nada. E digo, ai, este sí que manda E caralho. baixaste sin cantar. Veixeis que anda por forza, logo querías que tu era ali, que fan Claro, cosas. mirando as... Ai, la luna, e dixo, ai, está moito vos. Pois non cantei que non. Entero, honores y dinero y amores de verdad. Y a cambio me piden un te quiero y yo me muero por no poderlo dar. Porque estuve viviendo la vida y no supe engañar ni fingir. Y a la gente que amor me pedía, le cante yo así. Ni se compra ni se vende el cariño verdadero, ni se compra ni se vende. No hay en el mundo dinero para comprar los quereres, que el cariño verdadero ni se compra ni se vende. Ole. Destas cancións agora vai polo todo, acabouse a palla branca, agora vai o restrollo. Acabouse a palla branca, agora vai o restrollo. En Ardeleiro unha fonte, en Folgueirón a calzada, en Pasacundí un río, en Pontella non hai nada. Estas son coplas de comparsas. Ei dirá monte viveu da cabalo dun mosquito, pa que digan os señores que cabalo tan bonito. Pa que digan os señores que cabalo tan bonito. O amor da costureira era papel amullouse, agora costureiriña o teu amor acabouse. Agora costureiriña o teu amor acabouse. Non sentiches nunca estas? Esa sóname. Voume por aquí abaixo, como que non quera cousa, voulle dicir ao meu pai que ten as vacas na choza. Voulle dicir ao meu pai que ten as vacas na choza. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. O sea, que ti podías estar cantando aquí. O que anda por Pontella trata de robar o rico a señora Rafaela, mais o señor Xacinto. E a Baristo do Monte
E o cabazo do Ramas, o que tal e xente rouba, vai pola caixa das almas. Este podíamos botar un mes que... Sí,